But I hear sounds in my mind. Brand new sounds in my mind. But honey, I'll be seeing you wherever I go. But honey, I'll be seeing you down every road. I'm waiting for it, that green light. 'Cause honey, I'll come get my things, but I can't let go. Honey, I'll come get my things, but I can't let go. Yeah, honey, I'll come get my things, but I can't let go. Oh, I wish I could get my things and just let go. I'm waiting for celebrate where we could go. Makes us together, makes it better. Memories that last forever. I want the rest of my life to feel just like that. High school musical. Terima kasih, Idris. Pois iso, moi boas noites a todos e benvidos á graduación dos alumnos de segundo de bacharelato da mellor promoción que xamais pisou e pisara o Colmeiro. Pois sí, que razón tes? Somos Carla e Juan e seremos os encargados de acompañarvos durante este inesquecible evento. En primeiro lugar, agradecer a vosa asistencia a todo o profesorado, tanto actual como de anos anteriores, a familiares, amigos, coñecidos e, bueno, os que viñestes a botar un ollo, pois tamén. Agardamos que disfrutedes da noite polo menos tanto como faremos nós. Ben, este ano estivo cheo de altibaixos. Ata ben entrado o curso, non tiñamos nin idea da proba de acceso á universidade na que nos examinaremos en tan só 2 semanas. Verdade, Alberto? Canto falta? Bueno, queridos compañeros, os informo que faltan 12 días, 14 horas, 23 minutos y 4 segundos más o menos. Así que id apurando, que los libros nos esperan. Tranquilo, que hoxe día de festa e toca esquecernos un chisco desas probas que dis que determinarán por completo o noso futuro. Aínda que non vos quero estresar, eh? Iso, para estresada xa está Alba Payo co seu temario, que si ela di que vai caer en selectividade é que vai caer, está comprobado ou non? ¡Que viva Aínda a transición! Aínda que pola contra aos tres temos a Mr. Kitchen, que é a personificación da tranquilidade. Tranquilos, sí que chegamos nos de Colmeiro aló polo ano 2011. Quen diría que o tempo ia pasar tan rápido? Moitos de nós levamos xuntos desde aquelas, mentres que outros nos fomos coñecendo cando entramos no Colmeiro ata o día de hoxe, onde podemos presumir de grandes amizades. A verdade é que nos vai custar moito comezar unha nova etapa sen vos. Aínda que moitos outros quedáronse polo camiño: Aroa Espiño, Andrea Pérez, Rebeca, Andrés Salgueiro, María Riol. Ramos, Zaira, Camila, Minerva, Carmen, Carla e moitos máis. Pero bueno, os verdadeiros protagonistas da noite somos os que nos vestimos hoxe de gala. Pero a ocasión merece, ou non? O certo é que ten mérito estar tan guapos hoxe despois dos meses que pasamos, eh? Só había que vernos en días de exames onde as olleiras nos chegaban ata os pés. Chámalle días de exámenes, chámalle durante todo o curso. Pero bueno, supoño que xa fostedes cómplices da nosa amargura a través dos Insta Stories de Marta Rivas. Bueno, vou non ler para que os que non me sabes. Oye, Marta, ¿qué tal llevas segundo de bach? Genial, tengo mucho tiempo para tomar el flexo, dormir y ser feliz. Pero no vuelvas a preguntar. Pero bueno, moitas destas cousas xa as ides escoitar a continuación da man do noso compañeiro Rubén. Un forte aplauso para él. Buenas tardes a todos, a todas, al resto. Realmente me parece gracioso que sea yo quien realice el discurso, sobre todo cuando prácticamente ningún profesor tiene confianza de lo que puedo o no decir. Pero aún así intentaré ser bueno, en principio. Pasó ya mucho tiempo desde aquella primera vez que nos juntamos o conocimos, y se puede decir que han cambiado muchísimas cosas y a la vez muy pocas. Y eso es lo bonito del tema. Desde primero de la ESO ya había una lista, un chapón, una borde, uno que se pasa la vida haciendo el tonto, una gruñona, un chulo, un gracioso, una espabilada, un manitas. Roles que, si pensamos, hoy en día no han cambiado. Hemos crecido físicamente, intelectualmente, nos hemos culturizado, un poco por lo menos, hemos madurado y las hormonas ya no están tan alteradas. En principio va. Pero sobre todo hemos vivido. Nuevas experiencias, amistades, aventuras o amores, hechos que nos llevó a ser quienes somos, aunque hace 6 años fuésemos los mismos. Se acaba una etapa, dos, tres, cuatro, me da igual, pero lo que sabemos es que se acabó un sufrimiento. 2 años en los que, sobre todo este, nos pasamos la vida, por así decirlo, acordándonos de todo. Esto se considera eufemismo, ¿no, Ana? Años en los que nuestras horas de sueño y el estrés fueron inversamente proporcionales. Años en los que no se nos cayó el pelo de los nervios porque no tenemos ni 20 años. Aunque bueno, yo tengo más entradas, tendré que vérmelo. Un último curso que solo nos provocaba ganas de matarnos entre nosotros, a los profesores o incluso a nosotros mismos. Y visto lo visto, lo entiendo. Después de lo vivido me he dado cuenta, y junto conmigo creo que todos, o por lo menos la gran mayoría, que estos dos cursos no están hechos para aprender, no nos preparan para el futuro. Solo son cursos para compararnos entre nosotros y demostrar que aquí lo único que importa es ser el mejor. Bueno, especificando más, quién es el que aparenta ser el mejor. Ya que realmente las aptitudes de cada uno no importan si simplemente haces lo que te piden. Aprendas o no, te eduques o no, seas tú o no. Te das... Te das cuenta que al 90% de las personas que pueden cambiar algo no les importas, que solo eres uno entre un millones, y mientras sepas las obras de Ferrín, que el grupo La Cubana es una de las últimas agrupaciones teatrales desaparecidas tras la Guerra Civil, o conocer los integrantes del PC, no importa si realmente te interesa la calidad con la que te han impartido dicha lección o mismo si la han impartido. Y esto queda demostrado por la cantidad de materia que tenemos que saber, porque sí y punto. En estos cursos aprendes a que quien tiene el poder te puede joder y aprendes que el corazón de las personas está demasiado en duda en muchos casos, mientras que en otras es tan grande que ni siquiera cabe en el pecho de las mismas. 2 años en los que te das cuenta de que los profesores son unos mandados y que ni ellos mismos entienden por qué están dando todo lo que dan, sin saber tan siquiera si lo están haciendo bien o mal, o mismo si están preparados para esta tarea. Son años en los que sabes que el sistema educativo está mal creado para muchos y bien creado para unos pocos, donde la queja es inútil y en los que sabes a los que tienen poder no se les puede toser. Sinceramente lo siento por nosotros, por los que fueron y por los que tienen que llegar, pero es lo que toca. Hoy por hoy pasar por esto es obligatorio, que bueno, ya sé que no, mas todos sabemos que es prácticamente imprescindible, así que ajo y agua. Por lo tanto, me gustaría agradecer a todas aquellas personas que nos apoyaron, no solo familias y amigos, sino aquellas que te muestran, no sé si su cariño, pero sí su comprensión y ayuda. Personas sin las que una gran cantidad de nosotros no estaríamos aquí. o por lo menos no con las notas que tenemos. Carmen, Reijo, Mari Carmen, Elena, David Calle, el de Únicos para los más despistados. La chica de Quimituve, Mónica, Ceci y bueno, todos los que me faltan. Simplemente, gracias por todo y más. Centrándome más en lo personal, me gustaría agradeceros a todos, agradeceros todos estos años juntos, tanto los momentos malos como los buenos, las risas, los piques, las discusiones, todo porque gracias a vosotros y a todos esos momentos he podido crecer, conocerme un poco más a mí mismo y cambiar en muchos aspectos. Así que gracias. Sé que este es el último año que vamos a estar todos juntos y también el más conflictivo, mas ahora toca despedirse. Sé que nos seguiremos viendo en general, pero todos sabemos que ya no será lo mismo. Así que bueno, simplemente decirle adiós a estos 6 años y darle la bienvenida a lo que viene. Gracias por todo y a todos. Cambiando de tema. Ana Díaz debe estar contenta de librarse de nós, xa que tivo unha gran responsabilidade sendo a titora de ambas clases. Subordinada adverbial causal. Juan, que dis? Sí, que hoxe Ana Díaz, suxeito, está, verbo, guapísima, atributo. Eso que quedaron ben claros os conceptos de lingua castelá, eh? Pero sí, a verdade é que resulta que se sae. Sí, pero esa flor aí sentada non se queda atrás. Juan, hoxe estás asustando, a que flor te refires? Claro, como se nota que es de grego? Refírome a Margarita. Son María Margarita García Brea, profesora de Economía. O mañá facedes todas as pausas, que a primeira que sae, saen todas como churros. Bueno, imos deixar de facer a pelota, que as notas xa están postas. Merda. Que pasou agora, pesado? Nada, que de a nosa querida conserxe parece que se olvidou de fotocopiarme esta folla. Pero un aplauso para ela. Bueno, non pasa nada, podo improvisar contando os chistes que eu me sei. Non, cala. Mellor deixarlle falar aos profesionais. Agora toca darlle a palabra á nosa profesora de inglés favorita, que como a nós lle di adeus este ano Colmeiro. Non saben o que se perden os futuros alumnos. Come on, Rachel, get up and come to the stage. Once upon a time, there was an island. To the north of the island, there was nothing. To the south of the island, there was nothing. To the east of the island, there was nothing. And to the west of the island, there was nothing either. Okay, right. Well, bueno, isto era unha broma, eh? Bueno, tocoume este honor, quero dicir, tocoume este honor. Moitas gracias. Preparei estas cariñosas palabras para vos. Bueno, para todos vos, os meus alumnos, as miñas alumnas da promoción 2011-2017. Con todo o meu cariño, espero que vos gusten. Contan, é un conto tamén, contan que o bambú do Xapón posúe un crecemento moi, moi lento. Tal é así que nos seus primeiros meses, e mesmo durante anos, semella non haber ningún avance apreciable ao ollo humano. En realidade, o bambú do Xapón non rexistra cambios nos seus primeiros anos, pero chegado o sétimo, e tan só durante un período de 6 meses, o bambú, como por obra dun milagre, medra incansablemente ata superar os 30 metros. Ofrecendo tan alto grau de flexibilidade e de resistencia que o fan único e especial na natureza. Pensaredes que lle leva únicamente 6 meses crecer eses 30 metros. Negativo. Durante eses 6 anos de aparente letargo, o bambú do Xapón estaría a xerar o indispensable e complexo sistema de raíces para poder soster o seu extraordinario crecemento posterior en 6 meses. Moitas veces, na nosa vida cotiá, tentamos atopar solucións instantáneas para calquera problema ou situación que nos acontece. Estamos afeitos a obter pequenos triunfos inmediatos a toda presa, sen decatarnos de que o éxito, o logro dos nosos soños e desexos, o que nos construe e nos completa como persoas, non aparece de súpeto, senón que é consecuencia do noso pausado traballo e desenvolvemento interior, que chegados a un punto determinado, tal como lle acontece ao bambú, fructifican. Na nosa vida, meus ben queridos e ben queridas millennials, a fe que os 6 anos pasados aquí semellan ter descorrido nun suspiro. Probablemente foron vividos un a un con impaciencia e cunha desesperante sensación de que nada extraordinario estaba a acontecer. Pero as vosas raíces estaban a medrar silenciosas como as do bambú xaponés, dende o voso primeiro ano aquí no Pintor Corneiro. E con elas, paseniño e devagar o voso desenvolvemento académico, social e persoal. Cantas horas compartidas xuntos, cantas vivencias, cantas viaxes, experiencias e anécdotas para lembrar. Foron moitos os momentos bos. Houbo días de ledicia e días de tristezas tamén, de risas compartidas, con choros e desgustos. Pero as raíces do bambú ían medrando en silencio, como sen avisar, con paso firme. De cando en vez xurdía algún atranco que cumpría solucionar e tamén, por que non dicilo, algún momento estelar no que pensamos tocar o ceo. Por iso, é tempo agora de valorar quen somos, como somos, agora que sabemos que as nosas raíces forman o alicerce da nosa equipaxe para o futuro e que a partir de hoxe abrimos unha etapa que de seguro será cando menos tan intensa e extraordinaria como a que vimos hoxe de pechar. O noso tempo xuntos chega ao seu fin. Agardamos un futuro esperanzador e prometedor, cheo de motivos, de oportunidades, sen excusas. Lembrade, queridos e queridas, o humilde bambú do Xapón, tan flexible como resistente, todo chega. Non sexades impacientes, loitade con enerxía e tesón para acadar os vosos soños e as vosas metas. Recordade que conseguir o que un se propón leva tempo. Precisa dedicación e elaboración, require de cambios previstos e imprevistos, necesita dunha adaptabilidade vitalista ás circunstancias, exixe moita ilusión. Agardamos que na vosa mochila as raíces do voso particular bambú alimenten unha mentalidade optimista, con moita dose de paciencia e constancia, pois todo ao final chega e nada que de verdade pague a pena é conseguido de balde. Hoxe celebramos o comezo dunha nova etapa nas vosas vidas. Asistimos a un tempo novo para todas e todos vos, cheo de ilusións, de retos e de desafíos. Eu, máis todas as profesoras, compañeiras, profesores, compañeiros que compartimos convosco ese precioso tempo que agora xa habita na nosa memoria, queremos para vos o mellor das fortunas. E desexamos vos de corazón un futuro espléndido e toda a bondade da que somos capaces. Moitas gracias. Pero para mí, o mellor foi a comida. Tes razón, a pasta, a pizza, xeados. Carai, Carla, vexo que tes fame. Bueno, cala, entrou un pouco de fame, pero non me falta que se entere todo o auditorio tampouco. Tranquila, muller, vexo que non és a única. Pero como lle vos poner arriba? Despois de todas as broncas que nos botou o Valado ao longo do curso, aínda non vos quedou claro. Digo eu, mira que a nosa delegada Verónica loitou pola causa, pero ao final non foi posible. É certo, a verdade é que neste curso sempre fomos moi activistas. É verdad, é verdad. Pero se cadra, ela mesma quere subir a contarnos algunha anécdota. Adiante, Verónica. ¡Guapa! Boa noite a todos e grazas por estar aquí e escoitar o que vos vou dicir. Para comezar, quería agradecerlles aos meus compañeros e compañeiras o seu apoio durante este curso. Sempre se pode contar ca súa axuda, son realmente persoas que nunca se van a olvidar. Levamos desde cuarto xuntos. Nestes anos considero que chegamos a ser como unha pequena familia que se mantivo unida pese aos roces que pudemos ter. Este tempo foi tan curto que dan ganas de regresar ao pasado para non separarme deles. Estas persoas que me están escoitando aportaron unha inmensa alegría tanto nos malos como nos bons momentos. Por exemplo, nos recreos nos que un pequeno baile dos nosos presentadores fixo rir sen poder evitarlo. En canto a este curso, mentiríavos se dixese que foi fácil. Todos nós estivemos con nervios a flor de pel, pero nunca faltou a típica pregunta de "Que che pasa? Precisas algo?" Estas preguntas tan simples mostran a amizade que naceu entre nós, o aprecio que sentimos uns polos outros. Para min, esta é unha verdadeira clase. Todo pasou tan rápido que fai sentir tristeza pensar que nos imos separar. Non estaremos na mesma aula, ni nos veremos todas as mañás con esas caras de sono, pero nas que case todos os días nunca faltou un sorriso. Presentáronse dificultades, pero con todo o empeño que lle puxeron para sacalo adiante o mellor posible, non foi en vano, xa que chegamos ata aquí foi por todo o suor e lágrimas derramadas ao longo deste ano, que se quedan pequenos ao lado das lágrimas de alegría que imos botar esta noite. Podo dicir que fomos capaces de manter o sorriso e rirnos cas nosas particulares bromas entre tanto drama. Deben estar orgullosos de ter aguantado este curso intenso e a todos os anteriores, pero sobre todo teñen que estalo por ter conformado esta bonita clase, xa que, como xa dixen, tamén fomos capaces de tenderle a man a quen o precisaba por preocupacións ou necesidades, de darnos ánimos. Sodes uns compañeros e compañeras xeniais. Isto acábase, e supoño que escoitaredes en todas as galas anteriores o conto de que son 6 anos xuntos, pero é que é certo. Estes anos son unha etapa da nosa vida que puido ser de moitas formas, pero as persoas que están escoitando saben que non pasaron sen deixar unha pegada a nós. Son eses anos de crecemento tan cruciais da nosa vida compartidos con esta xentiña e outra que quedou atrás, que a pesar da distancia que poida existir, podo vos garantir que xamais se poderá esquecer. Por outra parte, contaríamos algunha anécdota. Como aquelas noites na habitación 4035 en Londres. Esas noites de tertulia nas que botábamos ata as tantas da mañá falando e que a pesar da falta de sono seguíamos quedando nese cuarto no que ambas clases nos juntábamos. Isto quere dicir que estamos dunha certa maneira unidos. As lembranzas poden ser realmente tristes, polo imposible retorno, pero fermosas porque ao carón desta xente nada deixou un mal recordo. Ou en Roma, aquela noite de festa na que os meus compañeros e compañeiras, a pesar de que se preocuparon pola miña saúde, pola pequena insolación que me deu, pois isto mostra que son unhas grandes persoas. Contaremos unha última anécdota, na que Margarita, na súa explicación sobre o fondo de manobra, non puido evitar rir ata non poder máis. Levaba uns cantos días explicando, e para comprobar que quedara claro preguntoulle ao noso compañeiro Martín que seguía despois fondo de, ao que respondeu: "Fondo do mar". Nunca vi unha profesora divertirse tanto con nós como a ela. Isto faime pensar que as clases que compartimos cos nosos profesores non son aburridas, porque compañeiros como os que tiven estes anos fan que nunca falte unha gargallada. Son afortunada de ter unha gran memoria para os momentos e cando nos volvamos reunir, eu vou recordar mentre compartamos unha comida tranquilamente con esta sintonía nosa que temos, a que será inesquecible. Fagamos o que fagamos, esas lembranzas van nos acompañar sempre. E isto que nos pareceu tan infernal acabaremos por chamarlle os bons tempos, nos que estivemos xuntos. Espero que o camiño que tomedes estea cheo de boas cousas. Nunca esquezades que os camiños se poden volver a cruzar, e iso espero. Quérovos moitísimo e grazas por sempre estar aí.